Grazas, señora presidenta. Ben, hoxe imos falar de un asunto que para o Bloque Nacionalista Galego é motivo de preocupación e que temos trasladado e temos tratado a través de diferentes foros como é a situación que está tendo o sector da dobraxe na Galiza. Un sector que para poder falar del hai que falar en primeiro lugar de que está facendo a TVG. E é necesario facer isto porque claramente o sector da dobraxe é un sector que nace dunha necesidade do noso medio público, da televisión de Galiza, que unha das funcións que ten é ofertar non só produción propia, sino tamén outras producións culturais na nosa lingua. E, polo tanto, se naceu o sector da dobraxe no noso país foi por unha decisión que tomou no seu momento a TVG. E nos entendemos que, ademais, é unha peza fundamental no proceso de normalización da lingua galega, que podamos ver calquer produto audiovisual no noso país, na nosa lingua, ten un valor moi importante. Cal é o problema? Pois que vemos que nos últimos tempos hai unha serie de decisións que se están tomando no ámbito da dobraxe, precisamente, que poñen ao sector nunha situación límite. E isto é moi preocupante. E é moi preocupante por dúas razóns. Primeiro, porque hoxe o sector da dobraxe ten unha calidade importantísima. É un sector que mesmo a Real Academia Galega recoñeceu por o seu nivel de calidade lingüística, que mellorou moito ao longo dos anos. É un sector que, ademais, necesita ter un volume mínimo de persoas traballando nel para poder ter viabilidade, para poder atender todas as necesidades de dobraxe que hai no noso país e, por lo tanto, nos entendemos que é un sector que ten unha fundamentación importante e é clave no proceso de normalización lingüística. De feito, digamos que hai un mandato moi claro neste sentido na propia lei de normalización lingüística, que non só establece que o galego será a lingua nas emisoras de radio e televisión dos medios de comunicación públicos na Galiza, sino que tamén no seu artigo 20 establece que unha das obrigas que ten a propia Xunta de Galiza é fomentar a produción, a dobraxe, a subtitulación e exhibición de películas e outros medios audiovisuais en lingua galega. Isto, imagino que é algo que asumiremos que neste momento está claramente en entredito. Creo que falábamos hoxe xa de como hai moitos audiovisuais que teñen moitas opcións, poden verse en catalán, poden verse en vasco, pero non se poden ver en galego, por lo tanto a Xunta de Galiza tamén está aquí facendo unha serie de cuestións que van en contra ou que non atenden a este mandato establecido, mas tamén vemos como no ámbito dos medios públicos de comunicación da CRTVG hai un cambio importante en relación con este aspecto. E, de feito, nos preocúpanos moito a situación da televisión pública, porque estamos vendo como hai unha caída das audiencias, porque estamos vendo como houve nos últimos anos un abandono deliberado da programación infantil e xuvenil, porque estamos vendo como non se ofrece unha televisión pública que realmente atenda ás necesidades e aos gustos que ten ese público infantil e xuvenil e, por lo tanto, condenando a non ter unha referencia nese ámbito que é tan importante precisamente para fixar o prestigio da lingua galega e evitar situacións como as que falamos hoxe durante a comparecencia. Por lo tanto, nos entendemos que tamén para ofrecer unha televisión pública de calidade é necesario produción propia de nivel e creemos que en algúns programas isto hai, noutros non, en todo caso isto é unha cuestión opinable, mas creemos que é importante que tamén exista producións que se fan en outras partes do mundo e que dialoguemos precisamente desde ese intercambio cultural e que o fagamos utilizando o galego como unha lingua normal que se poda ver non só nas emisións que se fan en directo, sino tamén nas emisións que se fan a través de internet, que é unha plataforma que unha parte moi importante da poboación xuvenil e sobre todo xuvenil utiliza para consumir produtos audiovisuais. Mas nós aí temos unha carencia moi importante. E, de feito, hai un acordo ao que chegara o propio sector da dobraxe coa dirección da televisión e, por lo tanto, que chegara co goberno, porque non hai que esquecer que temos un director da televisión pública nomeado a dedo polo goberno, neste caso, do Partido Popular,
e chegou a un acordo en relación con unhas cantidades mínimas que se iban destinar a doblar novos produtos e, polo tanto, tamén ofrecerlle á grella da televisión pública unha renovación importante nos produtos que se estaban emitindo. Lamentablemente, o que vemos é como esos compromisos non se cumpliron por parte da Xunta de Galiza, e eran os mínimos que permitían a viabilidade do propio sector. Eu quero lembrar que estamos falando de 400 profesionais, moitos deles hoxe nunha situación grave de precariedade, que están denunciando as asociacións mesmo que moitos deles están perdendo non só dereitos desde o punto de vista sanitario, sino mesmo ter que acudir a axudas de emerxencia social e, por lo tanto, unha situación dramática desde o punto de vista laboral e social que están provocando este tipo de decisións e, por lo tanto, nós entendemos que unha vez que se incumplen os mínimos que estaban programados, que a Xunta de Galiza tiña acordado neste ámbito, é necesario un mínimo e é necesario chamar a atención. Nos creemos que o que non é lícito é que o director da CRTVG di que está moi preocupado por esta situación, pero que logo non sexa capaz de tomar as decisións que dependen única e exclusivamente, digamos, de decisións que dependen única e exclusivamente de cumplir o pactado e de cumplir os acordos que se tiñan neste ámbito. Por eso nós hoxe traemos unha proposta que é unha proposta de mínimos, porque habría moitas outras cousas que se poderían facer, é dicir, en relación coas actuacións que se deben levar adiante en relación con este sector. E non simplemente o que estamos pedindo é que a Xunta execute a Lei de Normalización Lingüística, en concreto no seu artigo 20, no que se establece como obrigas da Xunta de Galiza a fomentar a produción, a dobrarse, subtitulación e a exhibición de películas e outros medios audiovisuais en lingua galega, e tamén que, en virtude desto, que se executen as cantidades que estaban acordadas nese programa de adxudicación de servizo de dobraxes da TVG. Segundo os datos que nos temos, claramente hai un descenso importante non só das cantidades que se dedican a esta cuestión, sino que mesmo dentro desos 3,4 millóns de euros que se decían que se iban a destinar, máis de 3 millóns, realmente esas anualidades nunca se cumpliron, e hoxe hai unha situación na que podemos falar de que se está desmantelando un sector que é un sector que, como decimos, ten unha importancia que vai alén desos 400 postos de traballo que a nós nos preocupan. E creo que é importante que nos preocupen, e non é unha cuestión de xustiza social e de equidade, mas tamén ten outro valor, que é un valor desde o punto de vista cultural e do proceso de normalización da lingua galega, que xa vemos, alén das declaracións de intencións, logo cando vamos sector por sector, o que vemos é como se está desmoronando por unha política que, lamentablemente, nos temos que decir que é unha política deliberada e que é unha política que está supoñendo hipotecar, non só estragar o traballo feito durante moitos anos, sino hipotecar o futuro, porque volver a formar a unha xeración de dobradores e dobradoras do nivel e da calidade que tiñamos neste momento vai a ser realmente difícil, por non decir imposible. Como digo, nós hoxe presentamos aquí unha proposta de mínimos que é exixir que se cumpla o compromiso que había, alén de outras consideracións que poderíamos facer de cara ao futuro e ás necesidades deste sector. Agardo, de verdade, que hoxe, quen ten a maioría nesta Cámara, non dea un paso máis que vai no desmoronarse e en facer desaparecer todos os elementos que fortalecen o noso sistema cultural. Desde logo, sería unha mostra máis do que eles din que non fan, pero, bueno, veremos que é o que pasa ao final desta comisión. Gracias, señora Pontón. Esquecíme decir que había unha emenda